desta marcha, membros de Aspanane comezaban o seu tradicional xantar de Nadal. Acompañados das súas familias, os usuarios desta asociación, que atende a 55 persoas con discapacidade intelectual en toda a Mariña, desfrutaron dunha xornada festiva que se estendeu ao longo do día. A alcaldesa de Viveiro e o voceiro do Goberno Provincial, Álvaro Santos, asistiron á cita e destacaron o labor do colectivo na integración dos lucenses con capacidades diferentes. Santos lembrou a colaboración da Deputación con esta asociación, a que destinou 61.000 euros para reforzar a prestación de servizos e ampliar as instalacións desta entidade social.